Balseiro Orol. Moitas gracias, señora presidenta, señoras diputadas e señores diputados. Eu quixera comenzar a miña intervención con un recoñecemento ao traballo que desempeñan as e os profesionais do Servicio de Prevención e Extinción de Incendios. Pola súa contribución á protección dos nosos montes, á protección da gran riqueza natural e ambiental de Galicia e, en moitos casos, tamén polo esforzo na salvagarda do patrimonio e incluso de vida de persoas. O dispositivo, xa se falou aquí, hai un dispositivo amplio, brigadas de SEAGA, brigadas da Xunta de Galicia, brigadas dos concellos e tamén os grupos de emerxencias supramunicipales. Polo cual contan todos co recoñecemento do Grupo Popular nesta Cámara. Non só co recoñecemento, senón tamén co apoio do Grupo Popular. E dito isto, entrando no fondo do asunto, que recupere, eu diría que a mala costumbre de aplicar a doutrina do mínimo esforzo, de volver a traer iniciativas que xa foron debatidas e votadas en comisión en pleno. Esta en concreto vímola en comisión dúas veces, o 18 de decembro do ano 2015, o 2 de febreiro do ano 2016, ambas na comisión sétima desta Cámara, e ambas con acordos idénticos ou prácticamente idénticos. Eu teño que dicir que a posición do Partido Popular non variou. A posición do Partido Popular non variou. E non porque non pensemos que este personal non merezca recibir todas as melloras posibles. Incluso reclamamos a SEAGA que as estudie e en función do posible as poña en marcha. Pero resulta, cando menos, eu diría que absurdo pensar que este Parlamento ten que sustituir os fondos axeitados para discutir este asunto. Sobre todo cando son cuestións que están a tratarse no seo dun proceso de negociación colectiva. E eu creo que, ademais, vostedes intentan xugar cos traballadores e vostedes intentan xerarlles, neste caso, falsas expectativas sobre unha empresa que, é certo, trátase dunha sociedade mercantil pública, pero que ten autonomía na súa organización. Pero tamén eu creo que xogan cando intencionalidadamente esquecen dicir algunhas cousas como, por exemplo, que as brigadas de SEAGA son un dispositivo de reforzo para períodos de alto risco. E isto, como é lóxico, condiciona a duración dos contratos. E este período abarca os meses de xullo, agosto e setembro, é dicir, 3 meses. De igual xeito que aconteceu ca maioría do personal implicado no dispositivo nesta época das brigadas, por exemplo, por poñer un exemplo, dos concellos. E explicado isto, sí que resulta curioso que agora vostedes propoñan aumentar este tempo, porque parecen que teñen vostedes unha memoria selectiva e que teñen vostedes un comportamento distinto cando está na oposición de cando está no goberno. Porque no dispositivo creado en SEAGA no ano 2007, baixo un goberno bipartito, dirixía esta consellería o Bloque Nacionalista Galego, a Consellería de Medio Rural. Os traballadores eran contratados por obra ou servicio determinado en períodos incluso inferiores aos 3 meses. Iso está aí. Eran contratados por obra ou servicio en períodos incluso inferiores aos 3 meses. E daquela vostedes non falaban. E daquela vostedes non dicían que estes eran uns contratos indignos, como dicen na exposición de motivos de esta iniciativa. En relación coa aplicación dos convenios aos que fan referencia o señor Fajardo, a lectura da lei non pode facerse parcialmente e a disposición transitoria sexta dá ese plazo de 2 anos para negociar a aplicación do convenio da Xunta. Pero tamén condiciona
esta negociación á situación orzamentaria e a un calendario que se negociará no seo da Mesa Xeral de Empregados Públicos. E non entendemos por que queren sustituir este proceso de diálogo, porque incluso as condicións en Seaga poden ser incluso mellores que as previstas pola Xunta de Galicia. Por lo cual, eu xa sei que vostedes volven a traer esta iniciativa. Probablemente vostedes traen esta iniciativa porque, traendo esta iniciativa 4, 5 ou 6 veces, aforran vostedes de facer 4, 5 ou 6 iniciativas. Pero a vostedes paganlles por traballar. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro.